Flotilla Sumud Global. Flotilla Sumud Global. Flotilla Sumud Global. Navegamos de novo para romper o bloqueo. Esta vez con dúcias de barcos. E con mobilizacións coordinadas de 44 países de todo o mundo. Será o maior esforzo de solidariedade internacional desde que comezou o terrível bloqueo de Gaza hai 18 anos. O xenocidio contra os palestinos e palestinas de Gaza leva 22 meses intensificándose. Israel lanzou o equivalente a 8 bombas de Hiroshima sobre nenas, nenos, mulleres e homes. Hospitais, refuxios, escolas e vivendas completamente destruídos. Decenas de milleiros de vítimas identificadas. E posiblemente centos de milleiros máis de víctimas sen identificar polos bombardeos, tiroteos e fame forzada. Nunca na historia foron asasinados tantos xornalistas, persoal sanitario e traballadores da ONU. Non podemos seguir cos brazos cruzados mentres isto continúa. E por iso, os povos libres do mundo se erguen e navegan cara adiante. E pedímosche que te unas a esta iniciativa. A Flotilla Sumud Global. Un esforzo unificado de coalicións, organizacións e persoas comúns de todo o mundo que teñen demostrado a súa solidariedade inquebrantable con Palestina. Tesnos visto romper o cerco por terra, por mar e por aire. E tesnos visto intentar romper o bloqueo dos medios de comunicación. E romper os algoritmos das grandes tecnolóxicas. E expor a complicidade en todas partes. O silencio non é unha opción. A poboación de Gaza precisa que alcemos a nosa voz colectiva. Sermos solidarios, mesmo cando gobernos e institucións fracasan. Esta é a maior chamada histórica da nosa xeración. E os povos do mundo non deixarán de responder a esta chamada. O 31 de agosto, a flotilla zarpará de Barcelona con dúcias de barcos. E moitos máis uniránse o 4 de setembro desde Tunisia e outros países. Navegar xuntos para romper o asedio ilegal de Gaza, exixir a fin do xenocidio. E abrir, por fin, un corredor humanitario. E mentres estamos no mar, facemos un chamamento a todo o mundo para que se una a este movimento mundial. Para unirse acampadas e manifestacións que terán lugar simultaneamente. Agora é o momento de maximizar a presión. Así que precisamos de ti. Sigue a páxina da Flotilla Sumud Global. Comparte, comprométete, doa. Pero sobre todo, inscríbete para participar. Capitáns, tripulacións, xornalistas, xente con plataformas. Organizadoras, traballadoras da saúde, humanas do mundo. En terra ou no mar, estamos todos xuntos e precisamos de ti agora. Asiste aos nosos actos de presentación. Mobilízate no teu propio país. Corre a voz de que chegou o momento decisivo. Mobilízate co pobo palestino para deter o xenocidio. E exixir unha Palestina libre. E un mundo libre. Únete a nós. A Flotilla Sumud Global. Apoia a Flotilla Sumud Global.